boas tardes, boas noites a todos. Moitas grazas por vir a este acto. Acabo de recibir un... Bueno, eu creo que é unha noticia de axencia, pero non estou moi seguro, que o partido Barça-Madrid, que se suspende, que, por lo visto, o do Barça hasta que haxa un goberno formal e definitivo en Madrid, que non se fía do árbitro que é español, porque ese é o que digo do Barça. Por tanto, tranquilos, o partido queda aprazado. En primer lugar, teño que decir o que é unha apología, brevemente, porque este acto forma parte dun proxecto que empezamos na Asociación de Escritores e Escritoras en Lingua Galega alá polo ano 2007, e que continúa, se non contei mal, esta apología número 31, e o proxecto e estes actos consisten fundamentalmente en reunir xente, como fixemos hoxe aquí, con un motivo normalmente a cultura popular, sexa música, sexa narración, sexa poesía, o que toque en cada lugar, normalmente en sitios pequenos, en vilas, en parroquias, e tamén en sitios grandes como Mondoñedo, como é o caso hoxe, non? Do que se trata fundamentalmente de poñer a circular a cultura popular, por eso gravamos estes actos, e dentro dun tempo prudencial, un par de meses máis ou menos, poderedes velos nos arquivo, no arquivo da sección de literatura e de tradición oral da ELGA, que neste momento ten ali disponibles e gratuitamente máis de 800 vídeos de todo o que sucedeu nesas 31 apologías prácticamente por todas as comarcas do país. Aí queda o vosso dispor e o de, sobre todo, aquelas persoas que ou ben traballan no mundo da escola ou ben están na emigración, que polo rexistro de reproduccións que temos son as que máis visitan precisamente ese arquivo de vídeos. Hoxe imos tratar o tema desta apología, un monográfico centrado na figura dun personaxe que estaba aí agachado detrás dese biombo da historia, no que hai tantas veces tanta xente que non sabemos nin siquiera que existiu, e sobre todo se trata, como é o caso, dunha muller. Así que imos empezar a falar de Manuela Rey. En primeiro lugar, deixádeme dicirvos que quen empezou a apología foi Alberte Núñez. Como vedes, é acordeonista, discípulo, podemos te considerar, de Brais Maceiras, un dos grandes do acordeón, e, bueno, normalmente actúa con un grupos, como pode ser Dúbida Dúo, ou Sesión Verbú, ou colaborar con Tiruleque, ou cos Tres Trebós. Justamente, aquí estás porque te recomendou Xuxo Souto, que os hagas. Vale, compañeiro do grupo de traballo da Asociación da Sección de Literatura. Eu souben de Manuela Rey por unha nota breve nun xornal do ano 1866 que, xustamente uns días despois da súa morte, comentaba que morrera en Lisboa unha grande actriz nacida en Mondoñedo. E o correspondente en Lisboa do xornal El Niño, editado en Vigo, dicía que en próximos números comentaría polo miúdo a biografía de Manuela Rey e tamén as circunstancias da morte, etc. O caso é que ese xornal tivo problemas, eu non dei atopado ningún número posterior e, por tanto, quedeime coas ganas de saber naquel momento quen era, quen fora Manuela Rey. A partir de aí empecé a buscar e o seguinte que atopei foi este libriño, un libro do ano 1867 editado en Lisboa, chámase Os Contemporáneos, e este é un número 3 que yo dedican monográficamente a Manuela López Rey. Manuela López Rey, logo cuiden saber que o de López tiña que ver coa nai adoptiva, pero que non era en realidade o seu apelido de pai, senón que o seu nome correcto é Manuela Rey González, nacida en Mondoñedo o 1 de outubro de 1842, que era filla de Andrés Rey Espósito e de Francisca González, que naquel momento eran solteiros, veciños da Pradela, no que hoxe é a parroquia de San Vicente de Trigás, e que o nome de pía con que a bautizaron era María Manuela Ramona Rey González. Sabemos tamén que era maior de 7 irmáns, e que a irmá máis nova, que se chamou María, nacida en 1860, tivo descendencia, e que un deses descendentes é precisamente a persoa que vos vou presentar agora, que é Andrés García Doblado.
Andrés é investigador e divulgador a través de diversos libros e do seu blog Misteláneo Mindoniense, en un dos aspectos da historia de nosa, da historia local, non? En a súa calidade de investigador é de descendente directo precisamente da familia de Manuela Rey, é o que estamos aquí, o que te agradecemos que te vayas achegando cando queres, é que nos fales brevemente un pouco justamente do que foi da familia de Manuela Rey cando queres. Moitas gracias. Buenas tardes a todos. La familia de Manuela Rey Chado Lomela. Primeras noticias de Manuela. A primera persona que me falou de Manuela Rey foi miña avó Manuela, Josefa Durán Rey. Miña avó, que nacera no ano 1893 no lugar da Coruña, contábame sempre a historia dunha rapaza nada no lugar da Pradela que emigrara a Portugal. Ollo destacara como cantante. Miña avó aseguraba que era parente nosa, sempre me quedou esa dúbida. Pasados certos anos, decidíme investigar a veracidade do que me contaba a miña avó. Preguntei a Antonio Chao e a miña nai Rona de Dourado, ambos responderon que lembraban ter escoitado esa historia. E máis, falaronme de que mediados dos anos 50, dous sacerdotes mindoneses, un deles don Comerciño Cuadrado, visitaron o barrio de Pradela. Querían conocer a casa donde nacera Manuela. Viña coa intención de colocar unha pequena placa na fachada principal da vivienda. Querían así vender un emotivo recuerdo a Manuela Rey, personaje que en la su curta vida profesional proyectara tantos éxitos en Portugal, y que desafortunadamente achábase esquecida en la memoria mindonesa. Esta iniciativa, por desgracia, no llegó a callar, permaneciendo hasta ahora a casa natal de Manuela sin placa alguna. Por transmisión oral, soubemos que siendo párroco de Santiago de Mondoñedo, don Felipe Vangueses Bande, houben unha persona, houben un organismo oficial portugués e intentaron contactar con familiares directos de Manuela. Todos eles eran vecinos de San Vicente. A idea era manter algún tipo de contacto con eles e informarles de algúns bens que quedaron en Portugal. Duas persoas que recibieron esta información foron José María Rey García, vecino do lugar do Pedroso, sobrinho de Manuela, e o meu avó paterno José García Rey, meu sobrinho, este vecino de San Vicente. Ningún dos dous responderon a tal petición. Desconocemos os motivos que levaron a tomar tal decisión. O que faltaba. O cronista oficial de Mondoñedo, Antonio de Reynosa Carreiras, publicou na prensa escrita un artigo sobre unhas mulleres esquecidas en Mondoñedo. Entre elas figuraba Manuela Rey. Máis tarde publicaba outro máis extenso e interesante no diario Progreso sobre a vida de Manuela en Portugal e sobre as súas destacadas actuacións como actriz de teatro dramático. Logo de lelo detenidamente, desatou o noso interés por dar a conocer os datos que poseíamos de Manuela e da súa familia en inglés. Comenzamos a repasar e a poñer en orden os datos que tiñamos guardados desde facía máis de 15 anos, extraídos do Arquivo Diocesano de Mondoñedo, do Arquivo Municipal e ata algún do Arquivo Histórico Provincial de Lugo. O lugar de orixe. O lugar de nacemento de Manuela Rey, a Pradela, trátase dun pequeno núcleo de población situado ao sur de Mondoñedo, que pertenece á parroquia de San Vicente de Trivas. Neste lugar atopámonos con tres humildes vivendas, ademais de algúnas edificacións menores, que se dedicaron a cuadros para guardar o gado. É un calozo. As vivendas achanse desarritadas desde o comezo dos anos 70, do século pasado, e o abandono comeza a facer mella en todas elas. Algúnas atopas en un estado tan lamentable que se mella que non se podrán reparar. Os últimos moradores do lugar foron o matrimonio formado por Antonio Chao Chao, Emiliano Rago, acompañado do seu fillo Ramiro e da súa avó José. A súa familia de San Vicente de Trigas. Os pais de Manuela Rey son Andrés Rey e Francisco Domínguez Chao González. Andrés Rey foi bautizado o día 30 de novembro de 1817 en Mondoñedo. Era o neno da Casa Cuna, conhecidos por aquel como nenos solteros. A institución benéfica manda Andrés ata o lugar de Vicos de Abaixo, parroquia de San Martín de Galgado, para que fose criado polo matrimonio composto por Antonio Tojeiro Fernández, ao que os veciños apodan o Viudo, e Manuela González. A nai de Manuela, Francisca Dominga, nace no lugar da Pradela a 6 da tarde do 13 de febreiro de 1921. Eran seus pais Nicolás Chao e Manuela González. O día 2 de outubro de 1850, fallecía Nicolás Chao, a idade de 68 anos. A súa muller Manuela morrera varios anos antes. Quedaballe os seguintes fillos, Francisco, por aquela xa casada con André Rey, Xosé, nado en 1823, Antón en 1825, Domingo.
Andrés y Francisco comienzan una relación amorosa de la que nacerá Manuela en octubre de 1842, la protagonista de esta historia. Seus pais formalizan a súa relación casándose na parroquia de Santiago de Mondoñedo o día 11 de marzo de 1843. O novo matrimonio fixa a súa residencia nunha humilde vivenda do lugar da Pardela, donde nacerán varios filhos máis. A mediados dos anos 40, Andrés e Francisca, acompañados dos seus fillos de tenra edade, trasladanse a unha vivenda máis amplia con maiores comodidades, toda no barrio do Pedroso. Nesta última vivenda virán ao mundo outros fillos do matrimonio. A situación de penuria económica deste matrimonio, ao que hai que sumar os numerosos fillos de curta idade que tiñan que alimentar, debo de ser a razón pola cal aceptaron o ofrecemento da compañía teatral portuguesa que nese 60 andaba por Mondoñedo. Esta compañía teatral portuguesa arribada a Mondoñedo debeu de ver en María Manuela certas dotes para o teatro. E interesados nela ofreceronlle aos pais da nena encargarse eles da crianza da súa filla, seguros que non estaban pois da compañía teatral que Manuela, que amosaba sorprendentes dotes interpretativas, ia triunfar no mundo da escena. Vais a tener. Hoxe en día pode resultar moi extraño para os que me escuitan que un matrimonio deixe que o seu fillo ou filla sexa criado por outro matrimonio. Pero falando con algúns compañeros e amigos habituais dos arquivos e con máis experiencia que a miña, aseguraronme que coñecen algúns casos moi semellantes a este que aconteceron no século XIX e comezos do século XX. A vivenda do Pedroso. No domicilio do Pedroso residiron diversos membros da familia Rey ata os anos 80 do século pasado. O pai de Manuela, André Rey, faleceu no seu domicilio do Pedroso o 12 de setembro de 1884, logo de permanecer uns días en cana a consecuencia de sufrir un accidente cando transportaba unha viga de madeira ao seu domicilio. Por outra banda, Francisca falece no seu domicilio do Pedroso o 30 de agosto de 1893. Deste matrimonio quedaron, a parte de Manuela, os seguintes filhos. Rosa, de uns 35 anos, casada en San Mordás con Isidoro Ríos. Bernardo, de uns 33 anos, casada en Barcelona. Filomena, de uns 30 anos, casada con José López de Urán o Pedroso. Esta señora viña sendo miña tatarabó paterna. Manuel, de uns 23 anos, casada o 30 de abril de 1890 con Manuela García Llanes, que se no barrio do Pedroso. E María, de uns 20 anos, máis tarde casada con Ramón García Pol en Avalina. Este matrimonio virá sendo meus bisabolos paternos. Meu parentesco con Manuela Reichao. A miña bisaboa materna María Reichao, nacida o 9 de maio de 1860, como Pedroso era a irmá menor de Manuela. O día 13 de setembro de 1890, casase Ramón García Polo, de profesión labrador, natural do veciño barrio da Baleña. Ramón era filho legítimo de Santiago García e de Vicenta Polo. María Rey fallece o 15 de xullo de 1935 no seu domicilio de Baleña, por aquela era xa viúva de Ramón García. Deste matrimonio naceron os seguintes fillos: Josefa, Manuel, emigrado en Cuba, e José, é o avó paterno. José García Rey era, polo tanto, sobrinho de Manuel. Nace a 8 da madrugada do 18 de xaneiro de 1896, no lugar da Baleña. Casouse o 10 de setembro do 28 con Remedios Nogueira López, natural do barrio do Pedroso. José faleceu o 19 de setembro de 1960 en San Vicente, onde residía e rexentaba unha taberna estando, situada a beira do trazado da estrada Nacional 634, que tamén lle deu matrimonio 4 fillos: Ramón, o meu pai, José, Cándido e María Neves. Sirvan estas breves apuntes familiares para falar sobre unha antepasada nosa, unha vindonense que se atopaba esquecida para a nosa historia e que por fin recuperou o lugar que se merece. Moitas grazas pela súa presencia. Está claro que entre todos podemos ir recuperando memoria. Ao parecer, Manuela Rey, hai por aquí algún sitio libre, digo os que están desde pé, se queredes, achegarnos. Manuela Rey era alta e de porte elegante, de pé pequeno, ollos entre verde e azul, cabelo entre louro e castaño, loura musa da escena, un tipo de beleza que, por o visto, chamaba a atención. De ollar vivísimo, o leve encrespar da fronte, a prega elocuente dos cantos da boca, o ar, ora triste, ora inocentemente alegre, o aroma de xuventude e de poesía, a forza e a grasa daquele talento peregrino.
En 1865, o escritor Correia de Bastos e o xornalista Francisco Serra bátense en duelo por ela. Pero antes, moito antes, en Lisboa, prendera insistente o rumor de que o rei Pedro V, antes de casar coa princesa Estefanía de Hohenzollern, sentira grande debilidade pola actriz e mesmo que a quixo condecorar coa medalla da Orde de Santiago. Isto está contado nun libro que fala precisamente de esa vida non oficial de Pedro V, non? Seguramente son faladurías da prensa rosa da época, pero onte mesmo unha veciña de Mondoñedo, que agora reside na Coruña, contoume que nunha casa que está aquí moi próxima, na Rúa Leiras Pulpeiro, unha casa que foi dos Pedrosa, da familia Pedrosa, polo visto estivo, según me dixo ela, e segundo lle contara un devanceiro nacido a finais do século XIX, que Pedro V estivera escondido nesa casa. Xa empezan a casar cousas, claro. Ven para Mondoñedo, coñece a Manuela Rey, entón hai que desmontar toda a teoría da compañía ambulante, porque resulta que se enamoran aquí, quen sabe? Eu que sei. Vou vos presentar, pero é curioso, non? Como se van fiando historias que non teñen probablemente nada que ver, pero que vinculan a Pedro V, que morreu moi novo, no 1861, con Mondoñedo. Acompáñanos, vamos a acompañar agora, Fran Bos, aparte de amigo, mestre, músico, divulgador de todo canto, pues, canto pasa por aquí, sempre con Mondoñedo por bandeira, non? E Fran Bouso, que é así o home de afoutado e de atrevido, vai e di, eu voulle facer unha canción a Manuela Rey. E fixo-a. E vai o reinterpretar agora, que sí. Así que moitas grazas, cando queres.
ahora sí. Ahora funciona. Era muy oportuno. Manuela Rei fixo a súa primeira representación en Lisboa no Teatro do Salitre o 8 de decembro de 1856, sendo parte dunha compañía española lírico-dramática e de danza. Acababa de cumprir os 14 anos. Repetiría función o día 14 do mesmo mes, no mesmo teatro e coa mesma obra, que era un drama que se titulaba El hijo del ciego. Ela representaban en castelán e ela facía o papel dun travestí que, por visto, causou admiración. Con esta mesma compañía actuaría en Setúbal, pero ao seu regreso a Lisboa xa foi contratada para o Salón do Teatro de San Carlos, a donde acoden a vela algúns membros significados do Consello Dramático que consideran reúne as condicións para recibir formación dramática e tamén de lingua portuguesa. Para falarnos un pouco de como era o teatro de mediados do século XIX en Portugal e en Galicia, está aquí o actor, dramaturgo, director teatral, conferenciante, traductor, dinamizador de diferentes iniciativas teatrais e culturais e tantas outras cousas que vou omitir porque o coñecedes de sobra, o mestre e sabio Manuel Lourenzo. Títulos, a ver si me ayudan a medrar un poco para llegar aquí a este atrevo y tener un poco más de vista para poder. Yo tengo aquí dos letras, unos para longe y otros para perto, para no equivocarme, porque preferiría leer y comentar un poco, ya que además estas cosas no pueden durar más de un cuarto de hora que vengo fútbol arrasando por atrás, ¿no? Y entonces tenemos que defender la cultura, por lo tanto vale más un cuarto de hora bendito que no que teña que perder o fútbol y después alguien a cultura para hacer. Yo voy a intentar no me rabia así, hablar en nombre de las caras. A ver. Que esto. No, déjale, porque no quería hablar así. Entonces, ¿y así hoy? Sí. Perfecto. Ponemos esto por si acaso. Le ponemos las gafas porque no te gusta. Ahí está. Muchas gracias. Fran, muchas gracias. Así va, porque así. Eso de ser cantante debe ser una ventaja, porque sabes cómo coño lo micro, ¿no? Bueno, es la primera vez que canto. Vale, vamos a intentar no perder más tiempo. Como ya fue dicho, nace Mondoñedo en 1842 y morre en Lisboa en 1866. A pobreña tivo muy poco tiempo. No obstante, quedó como una asignatura que estará grabada en la mente de los portugueses que iban al teatro. Al teatro, además de Dona María, donde alumeó esta mujer como una actriz tan importante que mesmo se atreveu, mesmo usó pedir una subida de soldo. Cosa que es difícil. Ainda hoy, sobre todo en un país como Portugal. ¿Cómo? Así que pasa de nena pobre a actriz laureada. A súa biografía sorpréndenos. Non era tan raro que unha galega emigrase a América, por exemplo. O inusual é que triunfase de tal maneira no teatro e usando sempre dous idiomas, que non sería o dela, porque o dela sería o galego. Non obstante, la usou o español, o castelán, e máis o portugués. E o portugués debeu de usar moi ben cando foi unha actriz tan querida e que mesmo recibía unha sepultura significada como tal actriz portuguesa. E aquí pousaría unha pregunta. Sabía Manuela Rei ler e escribir cando saiu de Mondoñedo? Sería raro naquel tempo, neses anos 1800 e tantos, que puidese unha nena e unha nena da aldea recibir unha educación normal. Segundo algúns, aos 6 anos aproximadamente,
segundo Caballo Fierros, a partir dos 10 anos. Disco 6 anos xa facía papéis. Aos 8 traballa na Leo, aos 9 en Palencia, aos 10 xa estaba en Lisboa, tras pasar por Valencia do Miño e outras plazas portuguesas. A aprendizaxe só puido ser a práctica no teatro ambulante e unha sensibilidade que o público percibiría e que levaría o historiador Xulio César Machado halle chamar a muller Lirio, segundo derradeiro poema de Enrique Vidal, que ela recitaba, e o último parece ser que recitou antes do seu pasamento. O lirio desponte crece a luz da mañá casoma, tudo viso e tudo aroma daquela graciosa flor. A doce gota do orvalho das follas que desce en meio, como desce un casto cerío, unha lágrima de amor. A muller con estes poemas simples, como outros máis, que ven citados en certas crónicas e en algunhas crónicas, ele lograba entusiasmar ao público por algo ese día, si tiña que ter necesariamente un don especial. Estas cousas existen, non son cousas de que veñan nas revistas do corazón, estas cousas existen. Eu coñecí tamén, tive a sorte de ter como alumna, nos primeiros anos de bacharelato, unha actriz que soubo interpretar a Cunqueiro, creo que mesmo que antes que Cunqueiro escribira aquelas cousas tan maravillosas. Unha actriz que foi capaz de recibir un só sinal, eu dixenlle, por exemplo, tes un paxaro na mão, que era a imaxe que pensei que naquele momento necesitaba o personaxe da noite vai como un río de Cunqueiro. E ese paxaro foxe. Chega o momento en que escapa. Cando vi como facía, e aquí hai unha persoa que o pode corroborar porque estaba tamén ali, cando vi como facía, e ver que non escapaba o paxaro, senón que escapaba a propia vida daquela nena, aquela era unha nena, Luisa Mirelas, dixen os milagres son imposibles. Agora, hai unha persoa entre todas as que vou coñecer na vida que sexa capaz de facer isto. Ou que sexa capaz de emocionarme nun filme a un boitamonte en que participei, non sabía que estaba tamén ela, e despois, cando vi na televisión, vi unha escena nun corredor en que a ela lle anunciaba que o seu marido morrera no mar. E tiven que chorar, porque era unha escena casi muda, e era unha muller que recibe unha noticia e que non a interpreta, sino que todo o seu corpo recibe esa noticia sen moverse, sin ter un só signo de interpretación. Que pasaba? Pois pasaba posiblemente o que pasou con esta Manuela Rey, que era milagrosa, que chegaba a entusiasmar. Aos 14 anos se contratara para o teatro de Dona María, onde debutaría co papel de María na obra Freires de Sousa. E neste ano, Duarte Cardoso xa dalle leccións de portugués e educación gramatical. Dous anos máis tarde, figura entre os actores e actrices da listaxe de biografías da Galería Artística de Machado, Andrade e Ferreira, onde viñan artistas portugueses e brasileiros. Un ano máis tarde, o dramaturgo Correia de Barros e o xornalista Francisco Serra bátense en duelo por ela. E o rei, estas son as revistas do corazón, pero son cousas que sabemos que pasaban. Sabemos que pasaban, que a xente se encaprichaba, a mellor, por unha muller fermosa, e tenía unha maxia especial e merecía un duelo, merecía unha ou dúas mortes. E o rei Pedro V, como dixo aquí Antonio, antes de casar con Estefanía de Costa del Sol en Sigmaringen, quiso condecorala con a medalla da Orde de Santiago. En Galiza non podería ser unha actriz ni vivir como unha actriz desa maneira, porque non había teatro en galego, agás as formas dramáticas populares, case sempre burlescas, de atroido, festas, celebracións tradicionais, etc., festas para teatrais, eran formas breves, chusqueiras e moi escasas. Nada parecido a un teatro profesional normal, que chamamos normal. As salas de teatro acollen compañeros de fora que falan en castelán, como veo aquí. Ante os anos 60 prácticamente era un costume
que eu recorde a primeira cousa normal que vin para o fenómeno que resultaba normal até entón foi a estrela na Coruña do Hamlet de Álvaro Cunqueiro no ano 1959. Antes nunca vira iso. E as persoas que fomos aquel teatro, tanto maiores como xente como a mí, que era un rapaz, estábamos, como diría eu, aparvados con aquel fenómeno. Todo nos parecía ben, todo nos parecía ben. Mesmo nos parecía ben que caese ali que o rei morrese, e de repente, pois Andrés Rey, naquel momento, o actor que representaba o rei, se sentise incómodo, botaronlle por riba un tapiz, colleu o tapiz e recolocou-no para estar máis cómodo. Mesmo nos pareceu ben iso, pasamos ese elemento como algo, bah, pode pasar, é a primeira vez, así que pode pasar. Ou que unha das actrices falase un galego tentando que non se notase que falaba galego, que parecese que falaba castelán. Como che vou dicir un director moi conhecido de Santiago de Compostela, faládeme como se fose castellano. Faládeme galego, pero con acento castellano, se foran as palabras exactas. Porque, claro, había temor, había medo de parecer painar. Ou como aconteceu a primeiros de século, cando se estreou filla de Francisco María de la Iglesia, no Conservatorio Nacional de Arte Galega, no Teatro Principal, Luisa Rosalía de Castro da Coruña, e o personaxe da protagonista femenina, tivo que facela unha dama francesa que moraba na Coruña, porque ninguna rapaza coruñesa con dotes para actriz se atrevía a facela. Tería vergoña de facelo galego, posiblemente. Ese é o que di amigo meu escritor, que non vou citar aquí. Unha actriz dos seus anos tería un acento galego que a relegaría, estou falando de España ou de Galicia mesmo, que relegaría a papéis de criada, de parva, etc. Nunca chegaría aos 23 anos sendo unha referencia do teatro español. A primeira lección dunha actriz, actor, mesmo hoxe, consiste en perder o acento, é o que se din en Madrid, que non vas a dir. Ui, aí pasoume, eu tenía 18 anos, fui unha vez a Madrid, e resulta que levaba unha sede enorme, entrei no primeiro bar que vin aberto, pedín unha caña, por favor, gallego, non? Entón, claro, a mí non me afectou, porque me senti moi orgulloso, pero porque xa iba preparado, iba vestido a ceiro, o casco de ceiro, senón a unha persoa que vai un pouco tímida ou un pouco con pouco orgullo de si propio ou simplemente desconhecendo o asunto, e diría, ai, pobre de mí, onde me meto? Que terei que facer para gañar esta xente? Perder o acento ou resignarse a ser Xan das Bolas. Antes falábase moito do xambolismo, Luis Xan falaba moito do xambolismo, esa tendencia a facer comedia un pouco destructiva para os personaxes galegos, facer de sireno e todas estas cousas. Ora, hai que recordar que Xan das Bolas era maragato, falaba o galego todo o ben que quería, tanto no teatro como no cine, e no cine fixo papéis, no cine español fixo papéis con un perfectísimo acento castellano, xa que non hai que pensar que o fixase porque tiña ese don de falar o galego así do pailao, non? Non. É porque lle daría de comer eso. Non, sabía falar castellano. Eu para iso recordo porque está ben sempre notar Mauda, eu chamo isto memoria histórica tamén, que na Estación do Norte de Madrid había unha porta con un letrero arriba que dicía gallegos e perros. Ou seja, que o que queira ten xa un título para unha comedia, Galegos e Cans. Por aí pasan os galegos e os cans, que son a mesma raza. E ora vou dicir unhas notas moi breves para que ninguén se asuste ni se calme, que non acabo a xiña. 1867. Un gobernador militar na Coruña prohibiu que se falase galego no teatro porque había un edicto que dicía:
la reina ha tenido bien disponer que en adelante no se admitan a la censura obras dramáticas que estén exclusivamente escritas en cualquiera de los dialectos de las provincias de España. Evidentemente, en 1867, que xa nacera, desde logo, e que xa morrera, creo, Manuela Rey non podría ter existido en Galicia. Así que tuvo que ir a outra Galiza do Sur, a Galiza do Sur, a Portugal, para poder vivir. En 1812 é cando se escribe a Casamenteira de Antonio Vieito Fandiño, que só se publica en 1848. A Casamenteira, unha loita por acabar con esta figura de muller que casa a cambio de diñeiro, que casa a unha persoa, a unha muller, a outra, unha rapaza, con quen queren os seus pais, e non con quen ela quer. Ou seja, como el si de las niñas de Moratín, se pasamos a cultura española. Tamén nese ano se escribe a galiciana de Xanda Cobra, pero Xanda Cobra é un nome que inventou un dialecto, o trampitán, en el escribiu unhas cousas moi graciosas. Xanda Cobra era un nome que, podemos dicir, estaba tolo. Eu non sei como le chamarían os médicos, ahora estaba tolo. As cousas que inventou foron magníficas. De todas maneiras, eu convido aos que queiran profundar na vida e obras de Xanda Cobra, que van pasar moi ben. É un obra en xan de prova. En 1877 aparecen obras como Na casa do tío Farruco do Penedo, de Laureano Guitián Rubinos. Hai un certame na exposición regional de Lugo. Esa obra gaña un premio, presentas aí e publicas en 1885. Estou dando estes números porque para que sigamos un pouco a carreira de Manuela Rey. En 1877 unha outra obra, O casamento dun capitán tempero, na Lladiz. En 1886, Entremés do gato, do tío Marcos da Portela, xa máis conocido. En 1871, A foliada, de Manuel Maturizoso, en Vilalba, estréase. A conversa entre os arrieiros, Corme da Grouxa, Marco Rielo e Roque Arán, moi conocido entre os profesores universitarios, todos estudan esta obra. Non sei se a leron ou non, pero todos a citan moito. E O litigante labrador de Ramón Varela, morto no 58. En 1871, Xosé María Chao Ledo estrea A noite boa de 1871 pola Juventud Católica de Mondoñedo. Ou seja, que tamén temos un protagonismo aquí. No 82, Teatro Regionalista aparece coa Fonte do Xuramento de Francisco María da Iglesia, que aínda está en verso. En 1890, A Torre de Peito Burdelo, que é a primeira obra coñecida de tema histórico, unha obra, non a vamos xulgar, é de Galo Salinas, o mesmo autor de Filla, é sobre a liñaxe dos Figueroa de Betanzo, sobre o comezo desa liñaxe, que ten moita mitoloxía, moito mito. No 1903 aparece o Conservatorio Nacional de Arte Galega, logo Escola Regional de Declamación, que é a que estrea Filla de Galo Salinas, o presidente Eduardo Sánchez de Millo, que logo deixará o cargo para Luis Freire e Bernardo Bermúdez Jambrina, que era un conhecido actor. Luis Freire aproveita bastante o dominio que ten sobre este grupo coruñés e estrea tamén as súas cousas. É moi importante a aparición de Luis Freire no teatro porque escribe A Ponte, que é o primeiro drama que non se escribe en verso, senón en prosa, é que un ollo polo outro. É dicir, aquí hai un fidalgo, máis que un fidalgo, un tirano, que cobra o tributo en muller, en carne de muller, e o mozo da muller, pois, mata-o. Pasa a ponte. En esta obra deféndese que sí que hai que pasar a ponte moitas veces para acabar con este mundo. Así que foi unha obra que tivo bastante impacto. Do 1919 ao 1923 son as Irmandades da Fama. Aquí xa comeza unha nova etapa que é o preludio da etapa que logo seguiu nos anos 60, o Teatro Independente, despois da morte de Franco, e que creo que está máis ou menos finiquitada co goberno do último presidente da Xunta que temos con as medidas tomadas e o seu efecto sobre o teatro do noso país.
La Irmandade da Fala, Vilar Ponte e Cabanillas, Argalla, o Mariscal, unha obra cuyo tema xa coñecedes, que se estrena na Coruña no 1919 no pabellón Lino, que xa non existe, non é outro pabellón Lino, é de outro Lino que había antes. Un edificio modernista moi bonito que foi derruído, e ali pois vemos unha obra en que por vez primeira unha fidalga, a obra transcorre nun pazo, e unha fidalga e todas as persoas do pazo falan galego, cousa moi extraña naquele momento, porque o galego estaba reservado ás clases pobres, ás clases traballadoras, e non se concebía uns fidalgos como os burgueses falando galego. E isto era o que pretendía Antón Vilar Ponte, que escribiu moito, teorizou moito sobre este tema. Hai que dignificar o galego facendo que as clases medias, as clases altas e as clases cultas o falen, e que se escriban moitas obras de teatro, porque o teatro é o mellor medio para pousar na conciencia da xente, para que a xente se dé a conta das cousas, para que acepte como normal aquilo que debera ser normal, e que non era desde había 400, 500 anos. Porque, claro, temos que antes iso era normal. Pasa que pasaron anos, pasaron acontecimentos, pasaron eventos, e como dice un traballo de Ramón Villar moi interesante, publicado aínda recentemente, os portugueses souberon facelo moi ben na política, e os galegos desde xelmiles souberon facelo ben na cultura. Aquí quedou nesa cultura, a banda da que quedou esa política. Construíron un Estado e aquí acabamos construindo unha cultura e despois unha dependencia, porque esa cultura non tiña protección, non tiña murallas. Eu vou terminar, porque como teño tantas cousas que dicir, gardos para alguma ocasión en que ver unha intervención así breve, teña unha intervención nunha conferencia, entón non terei que falar rápido, nin dicir ás veces unha tontería. Pido disculpas polas incongruencias que poida haber de tipo gramatical, eu que sei, concordancias, etc., porque vexo, non vexo moi ben. E despois os micros, francamente, odios. Entón, como non vía ben, tiñame tamén a falar sin micro, porque non sei o que podría pasar. Así que, o que pido unha disculpa, sobre todas estas cousas, para todos estes defectos, un agradecimento moi grande ás persoas de Mondoñedo, sobre todo a Antonio Reigosa, que naceu onde mellor se pode nacer, que no castro de aquí ao lado, por ter a honra de falar desta muller que non coñecía, que me deu coñecer él a través das redes, deu me coñecer a Manuela Rey, co cual teño que dicirme a culpa, porque acudí moito a Portugal e fui moito no teatro de Dona María e non sabía nada de Manuela Rey. Somos ignorantes, estamos moi perto, somos irmãos, pero estamos desapegados, desencolados. Ben, moitas gracias a todos por escoitarme. Thank you.
rosa, con una rosa en el meu corazón. Con mi nuevo sello entre la broma. Con mi nuevo sello entre la broma. De día o sol, de nuestro lugar, de nuestro lugar, de nuestro lugar. Con mi nuevo sello entre la broma. Margarita, Chus, podedes achegar? Sí. Margarita vai non ter máis difícil porque se meteu no medio. Manuela, ademais de actriz, achegamos. Manuela, ademais de actriz, escribiu algunhas obras como a comedia titulada A Actriz e o proverbio Por este deixarás pai e mãe. Diz que nun estilo elegantísimo. Atopáronse capítulos truncados de romances da súa autoría, tamén cartas, escritos filosóficos e apuntamentos autobiográficos. Neles percíbese a sensibilidade dunha muller afligida que se lamenta de non ter gozado da infancia nin das alegrías do corazón. Como cando bota en falta o afecto maternal ou o namoramento fallido e ata reflexións alrededor do feito de ser muller e de que os homes non comprenden. Por exemplo, deixou escrito cegos que a non consideraban como metade da súa alma senón como precisa a súa vaidade e aos seus caprichos. Para o outro día se afastaren dela como se desviarían dun lamasal, non se lembrando que días antes eran eles propios que xubilosos se engolfaban nesa lama. Os grandes poetas portugueses Ernesto Marecos e Guillerme de Acevedo dedicaron 10 sentidos poemas a Manuela Rey. Hoxe imos de dedicar 2 poemas novos, feitos por mulleres de Mondoñedo, Margarita Bermúdez, que se esconde, alias Margarita do Canelo, por si hai alguén de fora e non sabe, e Chus Amieiro, tiveron a xenerosidade de escribir algo para Manuela Rey. Imolo sumar aos grandes poetas como Guillerme de Acevedo e como Ernesto Marecos e algúns outros que no seu día escribiron recordando a Manuela Rey. Cando que irán? Margarita, por exemplo. Ben, pois, boas tardes a todos. Os que me escoiten, non estou feito os micros, faigo como a Manuel Lorenzo, pero bueno, hai que pasar por eles. Eu quero que esta homenaxe a Manuela Rey sirva tamén para reivindicar o teatro como manifestación cultural habitual no día a día das nosas vidas. O teatro é un pilar importantísimo na cultura dos povos. Dende fai miles de anos estivo presente nas diversas culturas, lembrémonos de Grecia e Roma. O teatro desperta conciencias para que non nos durmamos no mundo. O teatro alimenta o espírito
e, como dicía Shakespeare, o que enriquece é o que enriquece o corpo e o espírito. O teatro examina o mundo e fainos pensar noutros mundos posibles. O teatro é o espello que nos reflite e amosa a nosa realidade individual e colectiva, e xa que logo nos estimula e nos alenta a corrixirnos en aras dun mundo mellor. ¡Viva o teatro! Para ti, Manuela Rey, para ti, Agullar Lidio, vai hoxe o noso recordo dedicado ao teu prestixio. Ainda que a morte, Manuela, te levou a corta idade, tiveches intensa vida che de penalidades. Non gozaches dunha infancia para guardar vos recordos. Fuches muller afligida, truncáronse chos romances, pero dende esta tua patria agradecemos a tua vida. Viva os homes e mulleres que, como a Manuela Rey, fan posible o teatro. Bravo! Boas tardes a todas e a todos. O meu poema leva por título Manuela. Manuela, Manuela Rey, din que marchache cun grupo de titiriteiros que recalou en Mondoñedo. A miña fantasía máis eu gostamos pensar que te fuche da nosa cidade nunha noite de luar a lombos dun unicornio preñado de esperanzas. Dúas belezas, a de Xila e a túa, non tiñan cabida nas terras de Miranda. Así foi como chegache a fermosa Lisboa. Tomándolle o pulso á cidade e traballando arreo, chegache a ser a máis grande actriz entre as grandes. As musas do Parnaso estaban do teu lado. Ata Pedro V, o esperanzado, perdeu a túa esperanza por ti. Mentras ti cautivabas ao mundo co teu arte, a princesa Xila, filla do noso rei Cintolo, segue pechada polos séculos dos séculos na súa cova. Manuela Rey, que xuntou as augas do Masma e as do Teixo, e así, por medio desta eterna beleza de muller, Lisboa e Mondoñedo quedaron para sempre unidas nun bico doce e eterno. Despois de cumprir os 15 anos, o 23 de novembro de 1857, comezaba unha excelente carreira no Teatro Nacional Dona María II. A primeira obra na que participou foi Alegría tras o susto. As circunstancias non eran óptimas. O público apenas acudía ao teatro, pois a febre amarela causaba estragos entre a poboación de Lisboa, e ata os actores e actrices, por exixencia da obra neste caso, subiron ao escenario vestidos de rigoroso leito. A pesar de todo isto, a obra tivo éxito. Manuela consagrouse. Desde esta data e ata finais de 1865, en vísperas da morte, representou numerosas dúcias, moitas dúcias de obras. Sempre no Dona María da Praza do Rosío, a maioría cun éxito rotundo, ata converterse ao decir de Camilo Castelo Branco, o grande escritor portugués, en a maior de todas as nosas actrices románticas. Agora van intervir Paco Piñeiro, que é do reguengo, por tanto, mindoniense, é dicir, é do reguengo e despois de Mondoñedo. É porque o reguengo está dentro do concello de Mondoñedo, non? É do reguengo. É Maripaz Rodríguez Silva, que é lucense, que forman parella, que viven na Mariña de Lugo, e que son desa xente que fixo do teatro popular, especialmente na Mariña de Lugo, bueno, pois un fenómeno cultural de masas. Realmente, eles son os que lle dan vida ao teatro popular nesta comarca. Vamos ofrecer unha pequena obra inspirada na vida e nas andanzas de Manuela Rey, que se chama A Couvo de Ánimas. Con todos vostedes, Paco Piñeiro e Maripaz Rodríguez Silva. Sei que estás cansa, Tapona. Xa sei que estás cansa. Pero cala e aguanta. Cala e aguanta. Xa sei que estás cansa.
pero yo sufro este castigo que me funde la miseria en la vergüenza. Y nunca, nunca podré librarme de él si no consigo entregarle a mi hija este lirio, a flor de mi remorso, para que pueda vivir descansando para siempre entre los muertos. Así que cala y aguanta. Escucha. Escucha. Estamos en el cementerio de los placeres. Escucha. Esa es la música angustiosa que me atrae, que me eleva, que el meu corazón congela. Esa es la música de la que danza, o seu son que me eleva longe dos humanos, que fai que eu camine nas tebras desde hace 150 años. Cala, sanfona, cala. Haré todo esto para defender a su memoria y para ver si consigo a mi honra sin luchar a su gloria. Ya se escapó. Ya no sé, una vez. Una vez porque estoy cerca. Cala. Escoita. Escoita. La injusticia pervive en los seios de la muerte. Ahí está. Desde aquí, o ceo permite que todo se escoite. Cando o mundo entenderá que as almas en pena sufrimos desterro por mor dos suicios deses humanos que se creen deuses e gozan remexendo e atizando os nosos pecados, se andiveran calados. Creense amos e señores, tal fai o cebo coa zanfona. Debeu perder, cala a boca, zanfona, cala, escoita. Insurias e andraxes en contra da miña persona, infamias que borran méritos e esforzos da miña curta vida, que me fan vagar por este mundo sen saída. Está falando das mentiras que adornaron a súa morte. É mentira que Correa de Barros me matase cando descubriu a pereira das neves cortexándome. Non é certo, non. Mas non minto si digo que Pereira fuxiu pola xanela e eu escapei para a miña casa nas Galineiras en Lisboa. Ali botei a chorar e a morte transformou a miña alma nun vagalume de 23 anos, froito da tisis e non dos fiumes. Xa te dixen que non falaba de nós, Sanfona, pero muda non é a parte desas banais. Miña nai. Tua nai. Oh, miña nai, miña nai. Tua nai. Oh, miña nai, miña amada. Tua nai. Quen ten nai ten o todo. Quen non ten nai non ten nada. Oh, miña nai, miña naiciña. Ai, non tiñas nada para me dare. Achegabasme a túa cariña. Despois dabasme un bico e botabaste a chorare. Certamente, non hai naide no mundo, nin alma nin ser, que coñecendo a túa vida real, non sinta calofríos e arrepíos. Porque se fuches como a ilusión que veo, ese foi. Non chores, meu pai. Non vou chorar. Non chores. E aproveitemos este momento para que me aclares a dúbida que me atormenta nos meus adentros. Por que? Por que me trouxeste esa vida? Sabendo que iba a ser unha filla. Parida sin querer dar a luz. Eso no fue así.
Eso no fue así, juro que no fue así. Nací siendo una nena. Nací siendo una nena, mistura de alegría y agonía. Tal fuese un bico en la cruz. No fue así, no fue así. Sí fue. Ainda no pude esquecer a Pradela. A Pradela. As feiras da vila. E aquel día amargo en que a miña familia me entregou a unos extraños. Emprendemos un longo camiño desde San Vicente a Lisboa. Non mo lembres. Desde aquel acontecido, todo o mundo soubo que eu iba a sufrir un castigo por non favorecer que o día que te entregamos estabas padecendo e non fun socorrerte. E así foi a hora del morto que dei de cego. E non te vexo como castigo de Deus. Non chores, meu pai, non chores, que Deus nunca foi avaro cos pobres. Non. E para non perder o meu norte, navegando entre vendavais polos mares da sorte, subiume a un escenario e estampoume na fronte un don extraordinario. Sí. Realmente foi así. Como é? Eu choro porque non vexo o teu cabelo, non vexo os teus olhos, non vexo... De que cor é o teu cabelo? O meu cabelo é mistura de louro ao castaño. Ah, igual com as cores do calabouço. É unha mistura feiticeira que hasta namoraron a Pedro V, rei de Portugal, que me bautizou co nome de Loura da Escena. Sí, que bonita cabela. E os teus olhos? De que color son os teus olhos? De verde a azul celeste. As cores do outono en San Vicente. Sí. E o meu gran desexo é que a historia me lembre humildemente como Manuela a Mindoniés. É un xesto que te honra. Como a moitos outros que fixeches, pode dar todas as xoias aos pobres de Lisboa. Tens un corazón. Para que isto se cumpra, para que miña alma deixe de vagar e se rompa este malvado, preciso que alguén da miña terra suba a este mundo e sen medo complete este ramo dándome a flor que lle falta, o lirio da miña crianza. Isto teño que facelo eu. Teño que facelo eu para algo ando no mundo das quebras. Naceu no meu cadaleito, dentro do meu cementerio. E todos os mortos puxeronse deitos e dixeronme que non descansaría hasta que che entregase este lirio. E che pedise perdón. Perdón, miña filha. Perdón. Así o recibo e o acepto. Como mostra de amor de toda a miña familia e da miña terra de nacemento. Logo. Eu xa podo dormir para sempre no descanso eterno. Esta prova e documento que foron testigo desta ceremonia tan fermosa vai facer que pregue a voz da bella zanfona para que reforce os meus recordos temblorosos e realice unha milagre sen precedentes. Que transforme a súa copla nun falo dedicado a todos os mindonienses. Non hai alma ninguna nin ser escoitando este caso real
non sin pecado frío, entre retiros e a ilusión que se va, pois parir unha filla sen querer dar a luz. A nena é alegría, é agonía do vivo e cruz. Que xa naceu como un pobre e pasa a noite sufrindo sempre coa dor, e entre barbas e mil prantos vai se afogando ou afeirando o corazón. E polas peiras da vila a un acordo chegou, unhas xentes de fora e súa nena desentregou. Ah, Manuela Vitoriense, de San Vicente a Lisboa, foi elangado para Sentena, onde morrao sino amargo, porque brila como estrela, porque con 23 años de un tipo despiadado que por la mata que no la lleva. Choro porque me faltan sus ojos, choro porque me falta su gracia, choro porque se fue como el río, choro porque me sigue a su alma. Dime se quedei cego, el mundo llevo por muerto te padecer, que na noite te trato ias chorando, mas non te puxo correr. E Deus como castigo dos ollos me privou, e desde ese momento naceu o lamento desta canción. Ah, Manuela Vitoriense, San Vicente a Lisboa foi elangado para ser cena, de borrar si lo amargo, porque brila como estrela, porque con 23 años un tipo despiadado que no la mata, que no la lleva. Estar xa moi afectada polo tifo. A principios de 1866 intervén nunha obra que se chama Un cura de almas, sendo xa moi visible a palidez no seu rostro. O 4 de xaneiro de 1866, xa con febre, recita un poema de Eduardo Augusto Vidal, un escritor, poeta, dramaturgo e xornalista, nacido en Lisboa en 1841 e morto en 1907, un poema que se titula Primeiros Amores e que comeza, como xa se dixo en algún momento antes, o lirio desponta e creste a luz da mañá que asoma, todo é liso e todo aroma naquela graciosa flor.
Eu tive o atrevimento de pedirle a Xulia que, bueno, que con este poema fixase algo coa súa voz, coa súa magnífica voz. E Xulia, pois, vai, fai. E eu agradecelle moito a Xulia Nogueira, como coñecedes, que é chelista, pedagoga musical, directora de formacións corais, profesora de diversas escolas de música, como de Burela, de Vilalba, ou a municipal de Mondoñedo, a Escola de Música O Pallarego, directora do coro Mestre Pacheco, e, como dixen, vai nos interpretar as primeiras estrofas, as catro primeiras estrofas do poema Primeiros Amores, que foi, por certo, o último que recitou na súa vida nos escenarios Manuela Rey. Van acompañar Lino Rico acordeón e Nara Carballal Nogueira, debe ser, o violonchelo e musicado, antes non tiña música, agora sí a ten, por Xan Carballal. Moitas gracias. Cando queráis. Thank you.
Bueno, sin comunicaros que hora es, hoy de media, que está nevando en Barcelona, hay un metro de nieve. Metro, metro y medio, no sé, me voy a mirar si soy. Y sigue nevando. En fin, no sé por qué os digo esto, qué pasará en Barcelona. Un mes después de leer este poema que acaba de cantar Xulia con Lino Enara, o 5 de febreiro de aquel 1866, Manuela da un paseo polo xardín da Estrela e ao regreso séntese peor. O día 8 en Camou. O xornal Rebrusao de setembro da noticia o 24 de febreiro do agravamento da enfermidade pulmonar que padece. E o 26, ás 6:30 da tarde, morre na Praza da Figueira número 46, terceiro andar, acompañada de amigas e amigos, poetas e actores, entre os que estaban Ernesto Viéster, Correia de Barros, Manuel Rousado e Rosa Júnior. O goberno ordea facerlle autopsia porque parece que había algunha sospeita de crime. Tras a morte de Manuela Rey, o poeta e letrista de fados Ernesto Marecos, Ernesto Frederico Pereira Marecos, nacido en Coimbra en 1836 e morto en Goa, en Mozambique, en 1879, que fora funcionario colonial en Luanda, na capital de Angola, dedicoulle un poema, unha elexía titulada Coroa de Perpétuas. Para ler esta elexía, está aquí Isidro Novo, compañeiro da asociación, poeta, narrador, tedes en internet moita información, usades internet, esa está. Para ler este poema, vai a ler en tres partes, porque cansa. No, non é por eso. É para que decir eu algo por o medio. Cando queiras, sí. Eis o problema da vida. Ontem grazas, esplendor. A bela fronte que sida pelo xeño e pelo amor. A pérola que xoramos tiña no palco e na cena, por entre palmas cerramos un xardín a un albasal. Ontem a ilusão serena, mil esperanzas na sorte, hoxe a verdade da morte, por eterna solução. Nascer das penas a albura, bañar nos raios do sol, lá por inota espessura, aprender do rouxinhol o timbre, o som do gorjeio, por uma aurora de estio, exalar do terno seio quanta harmonia inha soñou. Despois, transirse de frío, tombar como todo tomba. Eis a historia desa pomba que o sepulcro nos velou. Mocidade, mas subía a colina do existir a espera do meio-día para o topo de atingir. Era no frescor primeiro, naquela idade tal ou nova, que no sopro derradeiro não deixa a mente pensar. E assim mesmo a aberta cova, triste estinçal das quimeras, as 23 primaveras, gingoli por acabar. Fermosura, essa criança herdada a dos serafins, quer no dourado da trança, quer das faces dos jasmins, no aspecto límpido e lixo do olhar na chispa divina, no andar, no gesto, no riso, no exprimir dor ou prazer, naquela voz argentina, himno cântico mais belo, que o torpor do extremo gelo não tremeu de emudecer. O talento, mas de certo, era dos que animam o céu. Bem, palpam, sentem perto o que aos mais esconde um véu. Esse talento de fogo que na sua alma alinhara, que o que viu entendeu logo, que o que entendeu traduziu, que é o cheio, prenda rara, que arrasou o sentimento, é de tal grande talento do termo infasto arremiu. A glória, ó sim, a grinalda de flores, de brilhos mil, que às vezes consome a escalda, a fronte e corna gentil, térrea. Téria a nobre artista, desdobrou-lhe em curto espaço
de tales triunfos a vista que todo en ronda pasmou. De rosa xuncou o paso, oh a gloria, sin a gloria, ao brillo as portas da historia, mas abrindo-las a matou. Eis tanto encanto celeste, eis tanto fulgor vivaz, a pedir en dun cipreste a sombra, silencio e paz. Oh, nem gloria, nem talento, nem beleza ou juventude abrandaram un momento o férreo poder atroz, que nenhum engano ilude, que nenhum sono adormece, que rexeita qualquer prece e despreza qualquer voz. E que é da vida o problema, ao que sofre, ao que é feliz, ao que descanta ou blasfema, ao que agradece ou maldiz. Ontem o pranto, o sorriso, o recuar de um abismo, o anelar ao paraíso, o desengano à ilusão, ou a crença, ou o cinismo, ou por desvelos da sorte, e hoje a verdade da morte, por tremenda solução. O 1º de marzo, o mesmo xornal anterior, que citaba anteriormente, Revolución de Setembro, conta o detalle como foi o enterro de Manuela Rey, nomeando as numerosas figuras do teatro, escritores, actores e público que la conmovera e deslumbrara e que asistiron ao seu funeral. Funeral que tivo lugar na igrexa de San Domingos, o seu corpo foi soterrado no cemiterio dos Praceres, no espazo reservado pola Asociación de Socorros Mutuos dos Actores Portugueses. Decía o xornal que só aos funerais do rei Pedro V e aos do gran orador político José Estevao, desaparecidos 5 e 4 anos antes, respectivamente, poderían compararselle en número de acompañantes. A luz de un sol espléndido que en seu azul surgiu, esa que fica en sangue, a existencia sorrí. Do manzanar límpido sobre a marcha enrevosa por entre auras balsancas brotou a branca rosa. Nun doce levo rápido a infancia lle pasou, soño que mil fantásticas imaxens se dublou. Ao vir da raxe intépida, expandía o seio en extraños anéritos nun vago de baneiro. Horizontes máis fúlxidos presentía, talvez, pedíos melancólica ao luar a mudez. Medrando branca auréola como que axase en xía, a promesa, o presaxio das palmas de algún día. É que no corpo tímido vibraba a alma gentil, tiña a redoma cándida un perfume sutil. E sen remanso plácido se deixaba pendida, ás veces preparábase para as lutas da vida. Seguía sempre lúcida un avisado lousá por horas do crepúsculo, da noite ou da mañá. O pelo prado flórido, ou ao entrar da igrexa, qual anxo que a longícuas esferas a protexa. Xóxia, lle era na insónia, nobrando adormecer, despertaba-lle férrida a sede de viver. De viver pelo espírito, de penetrar sen medo pelos arcanos do xeño, roubar-lles o segredo. En fin, un día lánguida, pende ao sono a servis, dorme, dormiu en frentos, acordou, era astriz. Eila entre nós, na artística senda, como se estrella, brada aplausos unánimes ao vela a sala cheia. Eran os lumes vívidos, ofusca o seu olhar, declama, tons angélicos, os desa voz sem par. E en bravos espontáneos prende-lle a sala inteira, un triunfo ao principio da brillante carreira. Despois, os máis recónditos recesos da arte xa sonda, contempla en éxtasis dos que a vitória dá. Hora de un bele víctima, finxe o pavor, ximidos, e camiña ao suplicio en queixumes doridos. Hora da amante inxenua, pinta o primeiro amor, e da candura símbolo parece a casta flor. Ou nun arroubo harmónico mil ternuras profere, ou da paixão vulcánica
todas as cordas febre. Agora do sello túrxido comprime as pulsasóis, logo o punxir da angustia lle desmaia as feixóis. Xa simula da infancia a inocente beleza e xa do mundo cínico o torpe instinto pesa. Xa do rir do delirio, xa dos gritos da mai, e sempre artista e xinga, e raíña tamén. Fiel sublime intérprete da arte a que deu o preito, chega en breve ao fastixio do modelo perfeito. E a multidão solícita sabía a coroar. Foi artista, lembrémonos, no palco a asomar. Sempre en clamor unísono, tal cual na súa aurora, festexada de súbito, como eu nos seus agora. E así, crían prísimo o dourado por vir, no espaço, astros en números, aos pés todo a florir. E máis triunfos célebres, sorríalle inda a crença, mas de repente pérfida, colla letal doença. Ven o cortexo tétrico, recebe-os sen pavor, chega a febre indómita, xulga de tal calor. A morte galga célebre, tudo invade, na alcança, e a pobre, ao pé do túmulo, a dormir na esperança. O astro no caso próximo, e a crer-se no arrebol, no olhar difusas névoas, e ainda a fitar o sol. Enfim, ao sono xérido, o débil corpo cede, enfim, o manto fúnebre, a púrpura sucede. Se aqui passou simpática, entre flores lousá, anxos, tamén no impidio, saudaia e vosa irmá. Julio César Machado, o gran historiador do teatro portugués, describe a Manuela Rey no seu libro Os Teatros de Lisboa, dicindo: crianza infeliz, gañado o seu pau desde o verso, arrastrándose de terra en terra con unha compañía española. Despois das mil incertezas que a desgraza traz, despois de mil reveses ignorados, luta oscura con a miseria e con as tentasóis, apareceu no tablado do Dona María Xanguer, mas en todo o viso e frescor da vida, esta rara e encantadora actriz. Era bonita, seductoramente loira, meiga simpática, graciosa como máis ninguén. Pela rúa, ao ir para os ensaios, vía a xente vestida con unha sinxeleza que tocaba un pouco desleixo, penteada, como dicen os franceses, a la diable. Mas respiraba en toda ela unha elegancia nativa, un aroma de xuventude, de poesía e de bondade. Grande xeño, supremo e suprema desventura. A vida de artista ten a súa rega como as flores. Precisa de sofrer e amar, lágrimas e calor. Ela teve a onda, faltoulle o sol. A tristeza seus goibos acuda sobre a campa da nobre infeliz. Xas por terra, xa fría, xa muda, a que a pouco aplaudimos as feliz. Se brillante foi corto o destino que seus días na terra teceu, se sublime foi rápido o himno que súa alma entre nós desprendeu. Como esa ave canora da selva que a trobar a maña consumiu e de tarde cansada na relva inda en trovas sen vida caiu, tal artista, unha arte divina, os misterios en fin revelou. E ainda a cena festiva ilumina, e esa morte o que en torno lle andou. Mas, como a harpa que estaba deixando vagos sons de harmonía no ar, un máis leve, máis triste e máis brando, outro forte qual fora o vibrar. Así dela aparece en verdade, chega en notas un canto real, senão é a ilusão da saudade, o auxenio tributo final. Não será do talento máis casto, talvez reste un encanto, un rumor, cai a estrela, e nos seus deixa un rastro, ao pasar deixa aromas a flor. E pasaste,
e caíste coitada, era forza pasar e cair. Ben me lembro que ao verte inspirada do teu xeño os mil dons traducir. Cada un que te ouvía pasmado axuntaba os aplausos os seus, mas dixía boixinho ao do lado, como é fraca esta pompa, meu Deus. E pasaste, e caíste, precoce foi tu instante que ao termo conduz. Nem recordo outra vida que fosse menos longe e mais cheia de luz. Mas a luz que esclarece da glória quanto ardor que requeime não tem, é portal, se é só viva na história, para as lutas findaste também. Nem se agora entre nós, por ti medra, um lixeiro receio fugaz, se gelado esse encosto de pedra em que dormes é sempre de paz. E passaste, e caíste, repousa, que o teu nome não pode esquecer, é que ao menos é tua essa louça, esse leito do extremo acolher. Oh, não mais um artista da cena, de que foste que qualquer teu irmão pedira no estertor que o condena por esmola um pedaço de chá. Oh, a ideia foi grande, que os que em vida prendem esse nó, donde o oculto que na arte se expande, soube unir generosa no pó. Tu, artista, descansa, brilhaste, mas é tempo afinal de dormir. Na coroa que a terra levaste, tens a história passada e por vir. Tens nas flores sem conto, que te deram lembrança fiel, e por baixo das folhas o ponto em que o espinho se oculta cruel. Tens nas flores despois, inda nelas, a promessa a melhores trofeus, a coroa de claras estrelas, com que a fonte engrinaldes nos céus. A tristeza os seus goivos sacuda, sobre a campa da nobre infeliz, xas por terra, xa fria, muda, que a pouco aplaudimos altriz. Se aquí passou simpática, entre flores lousá, anxos, tamén no empilho, saudara e vosso irmá. Tudo rouba a morte, e custa tanto haver murchar a flor, que se diz que é morte injusta que nos leva un amor. Mas não se maldiga a morte, porque tanto viso corte não lhe chamemos fatal. Não se blasfeme contra ela, que o poder que nos revela talvez que nem seja o mal. E para o xenio, quem sabe, que às vezes estorce aí, e que no mundo não cabe, se mundos abrange así. Quem sabe se, em vez de xeros, de fim à vida, aos anelos, de olvido, de podridão, não é a morte o momento de um divino complemento de divina sagração. Amigo, tu que da arte na carreira, na fronte o mesmo xenio sublimado, a seguias a par, tu que sorrias ao vela a vez primeira triunfando, e que estabas indo ao lado quando havias tombar, recebe de perpétuas, nobre amigo, a coroa que num mudo isolamento a nobre as tristes si. Vai pousar-lhe a tu mesmo no xásigo, se crees que este saudoso monumento digno é dela, é de ti. Thank you.
pois xa chegamos ao final. Non parecía que fose acabar nunca, que si. Está nevando, ven pa aquí, Mira aí fora, eu creo que está nevando. Sí. É evidente que queda moito por descubrir de Manuela Rey, como actriz, como creadora, como muller. Probablemente haxa moitas caras, moitas facetas que aínda non soubemos ver, porque, desgraciadamente, aínda sabemos moi pouco, moi pouquinho. Eu creo que ten que chegar o día, ou temos que ver que chega o día, Manuel, que no lintel de ouro do Teatro Galego apareza Manuela Rey, ten que aparecer, por méritos. Pero, mentes que agardamos que ese día glorioso alvorexe, hoxe rememorándoa, eu creo que fixemos un pouco de xustiza coa súa persoa. E tamén, de paso, facemos un pouco de xustiza coa memoria das mulleres en xeral, das mindonienses en particular, que foron e son, que han ser e que debemos honrar, porque non só os homes escriben a historia. Digo, e porque normalmente, cando falamos de nomes ilustres de Mondoñedo, só citamos nomes de home. Non sei porqué, e merecen, pero hai mulleres. Tardamos 150 anos en lembrarnos dela, que son os que pasaron desde a súa morte, desde o 26 de febreiro de 1866. Eu pido a Mondoñedo que reivindique esta figura, pido ao Teatro Galego que reivindique esta figura. Non sei o que vai pasar de aquí diante, espero que, bueno, se tomen decisións que afecten a que a súa memoria sexa visible, perdure, se manteña, e incluso nos sirva de referente daquel diante para decir que Mondoñedo tamén tivo que ver e moito coa historia do Teatro Galego. Xa está. Isto era o púlpito, pero xa debaixo do púlpito. Moitas grazas a todos os que intervistes, Manuel Lourenzo, Xuxa Mieiro, Margarita. Vou non dicir todos seguidos porque merecíades un aplauso cada un, pero se sigue nevando así, non podemos sair de aquí. Así que voume a apurar. Manuel Lourenzo, Xuxa Mieiro, Margarita, Andrés García Dugal. A Andrés, además, teño que dar as grazas polas fotos, que as fotos que vimos da casa onde naceu Manuel Rey, mandou unha ser, a Paco Piñeiro, a María Paz Rodríguez, a Isidro Novo, a Copa, que tamén estaba aí traballando, a Lino Rico, a Nara Carballal, a Xulia Nogueira, a Xan Carballal, a Fran Bouso, e a Alberto, que vai poñer agora o punto de aire portugués para rematar, para que todos marchemos con bon sabor de boca. Estas cousas fanse en colaboración, neste caso foi co colectivo Mondoñedo E, coa colaboración indispensable do Concello de Mondoñedo, cos concelleiros, con Manolo, con Alberto, e tamén co patrocinio da Área de Cultura da Deputación de Lugo e da Consellería de Cultura da Xunta de Galicia. Probablemente me esquecín de algo, porque non teño unhas notas caóticas, que me disculpen se o fixen, pero sí que hai unhas grazas que quero dar. É que vos non vedes desde aquí. É maravilloso ver esta sala como está hoxe. Moitas grazas. Dame dinero o dinero, que está bien.
cantiga, non é folla de ferreiro, non é folla do ferreiro, ai la la. Pases canta e a jota, que a jota e a pois o boa. Pases canta